todo que chegou, jefa. E vou a ler unha cousa que eu vexo aquí que non sei se estades vendo hoxe. Nuevo, los moderadores de gestión ofrecen máis formas de apoyar tu canal. Presentamos los moderadores de gestión. Estos usuarios tienen los mismos permisos que los moderadores. Pues non sei que significa. De gestionar palabras bloqueadas. Hola, que tal? Moi boa tarde, miña querida xente. Bueno, sí, vamos a cerrar isto que despois non sei nin de que vai. Moi boa tarde, a ver, que me anda por aquí? Isto se quedou medio pillado. Hola, que tal, miña querida xentiña? Dios, estades aí todos atentos á hora. Monse, que tal? Hola, Nusquiña, comunidade desde a Serra do Jaliñeiro fai un calor abafante. Vouche contar unha cousa, hasta fai un pouquiño que estaba na horta eu máis tranquila que tal, a pasear, estaba a pasear, empezouse a nublar, pero nublado e parece que vai chover. O sea, si vos enseño como está agora mismo aquí, flipades, porque negro totalmente, non fai xa tanto calor, de feito, mira, hasta dixo eu, hasta me fai ilusión facer unha infusión, tiña tanta gana a todo que isto parece o caldo, mira. Tiña tanta gana de todas as cousas en infusión, pero cando fai calor, pois non me apetecen, e frías non é que me guste moito, e botiñe de todo, pero isto parece máis unha sopa de cousas que unha infusión. Tiñe gana todo, botiñe de todo un pouco, así que non fai xa tanto calor. Hola, que tal, Carliña, que está por aquí a nosa Carliña, moi boa tarde, xa estamos aquí, Carliña, vai xa, Carliña, un bicaso, que tal nos vai esa hortaza? Xa fai moito que non me mandas un informe de como tes a túa horta, Carliña. Carliña é a nosa afillada, por si non se vos olvide, que non sei cando estará de cumple, pero de momento penso que ten 5. Cando estea de cumple que nos avise, claro, para pasar aos 6. Moi boa tarde, outro domingo por aquí. Que tal, Ana? Moi boas tardes desde Pontevedra, aquí un aire fresquiño. Pois eso, en Pontevedra, pois aquí, eso, nublado, con 21 grados, di Antonio. Pois aquí non creo que faja moitos máis que 20 tamén, xa estamos listos, Nusca, xa estamos aquí, Marquero, xa estou aquí eu tamén, xa vou darlle un repaso así aos mensajes de bienvenida, que estes son os que máis me gustan a mí. Aquí tamén corre unha brisa, despois da calor agradecese. Moi boa tarde, Ládor, aquí está tamén o meu amigacho. Buenas tardes, Nusca, aquí desde la playa, ayer e hoy 40 grados, aquí non. Aquí non. Nin onte, nin hoxe. Todos en el agua, mucho nitrógeno. Vamos a crecer 2 centímetros. Bueno, pero tamén ten sales marinas, e iso tamén é bo para a piel. A ver se chega a mestra. Se din chegado, ostras, e máis diso ás 8 en punto, logo non cheguin ás 8 en punto. Xa levo aquí 3 minutos, o sea, levo 3 minutos, son as 8:03 e cheguin puntualísima. Bueno, son as 8:04. Damos la bienvenida al chat en directo, no te olvides de proteger tu... Está YouTube mandándome unha chea de mensajes como se fóramos novos aquí, oístes. A ver, desde a estrada, home, desde a estrada hacia outro mundo, María Souto tamén nos dá un saludo. Eu penso que está nublado por todo. Moi boas tardes desde Lasa con caloriño aquí. E desde Lugo, desde logo en Lugo chove, ou desde logo en Lugo non fai tanto frío. Como se debe de saber cando deixar de regar as cebolas? Carmen, cando empecen a botar a cabeza de fora deixas de regar, se te digo eu, iso é unha técnica infalible, porque aínda que che fale de cando se leven un mes plantadas ou 2 meses, ou a cebola cando ten o bulbo xa un pouquiño cara a fora non fai falta regalas, de feito é contraproducente. Eu rego mentre o cebolo non pega, pero unha vez que está pegado, se está en un sitio que lle dea un pouquiño de humedad, tampouco fai falta regalo moito, e tan pronto bote un pouquiño que veces que empeza a botar a cebola como fora da terra, tampouco non lle fai falta xa agua. Moi boas tardes, hola comunidades de Gijón, aquí moita calor tamén.
dinos Lador, bien sabe Dios y Nuestra Señora del Abrigo de la Pana que non me gusta mal meter, pero a mí la empresa me descuenta si llego tarde. Pero eu non cheguei tarde, vos tendes mal o reloj, Vos tendes moi mal o reloj. Mira, levamos en directo 5 minutos e 23 segundos. 5 minutos pasa das 8, 6 minutos, o sea, cheguei ainda antes de tempo. Ou temos todos descontrolados os reloxes, que tamén pode ser, non digo nada. Ola, desde Cambre nublado, ves? En Cambre empezou a estar nublado e foi baixando hasta aquí, agora aquí está empipado de niebla, o sea, peste pos tomates, peste pas patacas, a ver as berenjenas como lle vai, pero creo que vai a ser un ano, é que non dá chegado o calor, non dá chegado ese caloriño que diste, bueno, pois, unha semana inteira de calor, non, aquí fixo calor un día, unha noite, xa se acabou, xa está. Durou o verano que tiña que durar, agora verá San Juan, e xa empeza o inverno e listo. A poñer outra vez as sábanas de franela, lavalas e outra vez as sábanas para a cama. O tempo xusto de lavalas é que sequen, e depois xa volven para a cama. Por fin pode estar nun directo Froila del Río. Pois bienvenida. En Ourense hai tormenta. O sea que a tormenta desde Ourense, pois entón é generalizada por todo o noroeste de Galicia. En Redondela ainda fai calor, 25 grados. Bueno, a ver, os que seades de máis do sur de España ou do interior, pensaredes que estamos de broma, Marquero e máis eu, cando diximos que aquí temos calor con 25 grados, porque iso, claro, iso alá en Sevilla ou así, faivos falta a chaqueta de inverno. Pero aquí nós con 25 xa diximos, que bo día, está genial, xa pasou o 6. Mira que estaba pensando, eu para min que me dixo que estuvo de cumpleanos, e claro, xa pasou, e xa lle demos as felicidades, claro, a horta vai moi ben. Moi ben, Carliña, pois foi un despiste meu, que vou así un pouco maior, e claro, non me din de conta que xa tiñas os 6, claro, pois Carliña con 6 anos. Esa fai que non me manda o sea, os informes gráficos de como vai esa horta. Quero un reportaje gráfico de como vai esa horta, Carliña? Así que tesmo que mandar. Hola, bons días. Hoxe fixen a nova tada de segundo curso de tomateiras. A ver que nos fixo Jesús cos tomates. Estaba podando neles e cortei polo tallo un deles pensando que era unha rama. Bueno, quedei pálido, meu brove. Ai, que rabia, que rabia. O sea, cortástelo pola vai. Mira unha cousa, Jesús, non está todo perdido. O tomate volve a enraizar. Se ten tomatiños grandes a verdes, podelos usar para cociñar. Son como un pouco ácidos, pero o tomate podese comer verde, ou podes facer unha pouquiña mermelada de tomates verdes. Quitaslle a planta e volvela a espichar porque volve a enraizar. O sea, quítalle as flores e así, pero volveche a enraizar. Se na tirastes a basura, volve a enterrar, Jesús, porque o tomate ten a capacidade de volver a enraizar enseguida. Ou a metes na terra xa, pero que estea empapada, ou a metes en un cacharro con agua no mesmo sitio, entre tomate e tomate, para que lle dé a sombra dos outros tomates e non se sinta desprotegido, e volveche a enraizar enseguida. Esa plantas outra vez a planta, home. Ola, son a que hai 2 semanas ou 3 semanas ou 4 semanas ou 5, che comentei que trasplantar os tomates e íbanme mal. Cos consellos que me deches de poñer hierbas secas remontaron. E tenos maravillosos, que guai! Pareceme moi, moi, moi maravilloso, o sea, genial. Moitas gracias, Nata, por vir a contárnoslo tamén, porque tamén me gusta que me contedes cousas bonitas. Mirade, onte collín dun árbol, non sei se vistedes un vídeo, que tiña ali 2 paraguayos, e collín os 2 paraguayos, son como unha especie de melocotóns, pero chaparros, que hai xente que non conocía a variedade, que a mí sorprendeume, porque eu pensei que os conocía todo o mundo, pero non. Hai lugares neste mundo no que non existen os paraguayos. Bueno, pois é como un melocotón de pelo, pero é chaparro,
E a súa cuña, pois tamén é chaparra, non é pequeniña, é así como ovalado, non? Non sabedes a cantidad, bueno, sí que sabedes, si queredes sabelo, só tendes que ir a mirar o vídeo. E púxeno en Facebook, púxeno en Instagram e púxeno en YouTube. E púxeno en TikTok, púxeno en todos os lados. En calquera deses sitios, se ides mirar os comentarios, hai polo menos non sei cantos comentarios hai, de 50 comentarios, 10 ou 12, ou sea, moitos, son dicíndome que os collín moi verdes. O sea, sí, vale, pero están moi verdes, nusca, moi verdes. Mirade, eu non me gusta o azúcar, o sea, as infusións, o café con leite, eu nunca lle boto azúcar. As mermeladas que fago eu, botolle a mitad da mitad, e máis un pouco menos aínda, do que tería que levar unha mermelada para considerarse mermelada. O sea, eu botolle a mitad da mitad. Os meus bizcochos van casi sin azúcar, non me gusta o dulce, é como non, pero non por nada, sino non é por dieta, nin é por unha necesidade de que me agache os sabores. O sea, nin me gustan as comidas moi saladas, nin moi cociñadas as verduras, que prefiero que me crujan na boca, prefiero que estean duras como a crollos e non que estean blandas, porque non son capaz de comelas, porque non me gustan. E non me gusta o dulce porque me esconde o sabor do que quero comer. Entón, acostumbrime a comer as cousas casi tal cual. E a fruta, para min a fruta ten que estar agria, crujiente, dura e verde. Toda. Con dicirvos que casi me gustan máis as fresas cando están non verde crollo, pero cando están blancas antes de empezar a tirar para rojo. Esas son as fresas que máis me gustan a min, a min. Por exemplo, as claudias que todo o mundo come cando están amarillas, eu as amarillas non as quero, non me gustan, non me gustan nada. Teño as que comer cando están tan verdes que aínda teñen un pouco de astringencia, que cheixen así, o sea, teño que comer a primeira e facer faime por aquí cosquillas e xa está, adaptase como o paladar a ese sabor tan agrio e fuerte, e despois xa como ben, pero que é así como me gusta a fruta. E os plátanos moi maduros a nada, xa non me gustan, e gustame casi os verdes que son malos de estonar. A piña gustame verde, as masáns gustame verdes agrias e que me fagan cando aínda non están maduras. Entón, todas esas persoas que vos preocupastedes tanto de que eu collín un par de paraguayos do árbol para comer eu verdes e que me puxastedes nos comentarios que sepades que os collín verdes porque son como me gustan a min. Non é porque non supera se estaban verdes ou maduros. Non vou saber se están verdes ou maduros. Pero eu sonche moi agria, sonche moi áspera. Saludos desde Arcade, xa se respira un pouco, porque tamén chegou ao mellor o nublado, non? Por aí. Te sigo desde Cuenca. Laila, que guai, pois faime moita ilusión que me sigas desde Cuenca. Gracias por seguirme, por estar aquí. Bueno, todo o mundo, gracias por estar aquí comigo hoxe. Eu xa son un bombón derretido con tanto calor. Pois ponte un pouquiño ao fresco, felicidades, hemos alcanzado, é verdad que ainda mo dixo, non sei se é a mesma persona, pero dixo agora no canal de YouTube, chegamos aos 62.000 seguidores. Que guai. Sí, mira, parecía que non pasaba o umbral dos 48.000, 48.000, meses e meses, 48, 49.000. A culpa tamén é miña, que non estou facendo vídeos suficientes para o canal. Pero, bueno, vou vos a contar o que me pasou semana pasada. Chale, mosca. Despois, si eso conto, e se non vos lo conto, pa que? Hola, moi ben, desde Irixoa, aquí 25 grados. Donde é Irixoa? Irixoa. Non sei nin donde, non sei, vos supoño que será en Galicia, porque ao ter unha X, pero non sei donde é. Hola a todos desde Chantada, chovendo e tronando. Aí está, mi Dios, aí está dándolle tronos e relámpagos a todo o mundo, ves? Xa me parecía a min que a verdad que eu estou morrendo de calor aquí, porque debe de ser como eso, tronada, tormenta. Cando se
poden podar os aguacates. Comenteiche nalgún momento que os naranxeiros se podían podar no verán. Os aguacates tamén. Depende, Mónica, do que queiras facer co aguacate, porque mira, o aguacate non é un árbol que podas podar alegremente e esperar que po ano teñas fruto, porque che vou contar unha cousa, o aguacate dá os aguacates nas puntas das ramas que o ano pasado eran as novas. Non sei se me explico. Ti se este ano lle quitas porque queres podar, non é? Vou eu e dígoche, si, pódelo podar agora, poderías podar un pouquiño o aguacatero, e vas ti a pódalo, e quitas as puntas novas, todas. Nin este ano, nin po ano che vai a dar aguacates, porque lle estás quitando o sitio onde vai a florecer este ano, e a outra que lle vas a quitar o sitio onde van a florecer po ano que ven. Entón, ten cuidado como podas, non podes o aguacate. É como unha freixoa, por exemplo, a freixoa tamén dá, ou un arándano, e dan a fruta no pau do ano pasado, entón ten cuidado como podas, aínda que bote algunha fruta igual en ramas que esas son de hai 2 anos ou así, o normal é que as bote nas puntas, ten cuidado de non cortarlle moitas puntas. Entón, eu podo, cando xa ten como fruto formado, eu espero un pouquiño máis, porque agora o fruto ainda nin se ve siquera, non? Sabes cal é o problema de podar agora mismo? Aínda que os expertos digan, claro, nós ao mellor non temos esa vista tan preparada para mirar que fruta vai a cuajar, porque ti date conta que os aguacates botan ramilletes de flor, non? Botan así un montón, bota como se foran dedos, así, verde clariño, clariño, casi son color beige. E aí botan as flores, pero de cada ramillete, ao mellor só che queda un fruto, e ao mellor ten, pois, 15 flores, por exemplo, ou 12 ou 15 ou así. E só che queda un fruto, pero ti anduvestes a podar, andas no árbol, e igual tiras o fruto que estaba cuajado, e cortas o que non iba a frutificar, e ao final fixetes unha desfeita. Entón, si, pódese podar no verán, como os limoeiros, e como os naranxeiros, e como as mandarinas, pero a poda de clarificación eu fago cando o fruto sea un pouquinho máis grande, clareo, para quitarlle abundancia de follas, digamos, e para que o sol lle chegue mellor aos frutos, tamén o fago por eso, e máis para clarear o que é a copa en dentro. Porque ti, por exemplo, un masanceiro ou unha pereira, cando lle faz a forma de copa, é moito máis fácil manterlle a copa aberta, porque non botan unhas grandísimas ramas no medio, pero un aguacate, cando te queres dar conta, a rama que empezou sendo verde, xa logo é madeira, e fai unha rama para o medio outra vez e volveche como a cubrir o medio, non? Se queres liberalo un pouco de carga, que estaría ben, non sei de onde eres, pero aquí en Galicia os aguacates estaría ben que estuveran liberados no medio. Ainda me queda algún aguacate no meu aguacatero dos do ano pasado, Eu non os quito, a ver, sí que quito algún, porque ao mellor teño llegano así, pero vou quitando según necesito para comer. E tamén aproveito moito que unha vez que maduran demais, non é que maduren demais, que o árbol non deixa que o fruto madure, pero chega un momento que se fan vellos e caen ao chan. Entón, como eses que caen ao chan, para manter máis a miña colleita. Non conozo unha maneira guai de conservar os aguacates, e entón, pois, eso, eu non o saco do árbol a non ser que non me fagan falta. E a copa do medio dos aguacates é moi interesante, sobre todo aquí en Galicia, que chove moita, hai moita humedade, é un aguacate moi denso, en follaje, estaría ben liberalo no medio, pero iso a mellor é un pouquiño máis para adiante, mellor en setembro, agosto, setembro ou así. Ola, Nusca, en Masaricos tamén nublado, pois como en todos os lados. Ola, teño 2 plantas de pera melón, teñen moitísima ramada, podo podala? E como podala? Gracias, boa tarde. Mira, Margarita, o pera melón non está mal que teña moita ramada. Cando plantastes? Claro, non me dis cando.
estaría interesante que me dixeras cantos anos ten ou se o plantastes este ano. Está guai que mo poñades no mismo comentario, porque agora, ainda que che pregunte, ao mellor, aquí hai 500 mensajes. Entonces, cando me fagades unha pregunta, e sobre todo se é de frutales ou de arbustos fructíferos ou así, está guai que a pregunta me poñades canto tempo ten. Para eu intentar, porque senón para min é unha adivinanza todo, sabes? Entón, vou a intentar contestarche según teña. Ti imagínate que é deste ano, e que che ten moita ramallada, nin lle toques, deixa ser, deixa que enraíse todo canto lle dé a gana, e po ano falamos. Imagínate que ten 2 anos ou 3 anos o peramelón, non? E que che ten demasiada ramallada e che molesta. O árbol non lle vai, o sea, non é un árbol, é un arbusto, pero o arbusto non lle vai molestar, pero que che molesta a ti, pois porque o sitio no que está collendo moito vigor, con 2 ou 3 anos, colle moito vigor. Pero el non lle pasa mal ningún porque teña moito vigor. Ti asegúrate que non lle falte nutriente, porque bota moitísima fruta, bota frutas enormes. E que non lle falte agua nunca. Faille riegos profundísimos a encharcar hasta que jomite agua, porque o pepino melón, ou peramelón, ou pepino dulce, ten unha raíz bastante importante, métese bastante profundo. Cando che digo bastante, ao mellor máis dun metro, a partir do segundo e do terceiro ano pode chegar a 1 metro, o sea, é moi profunda a súa raíz. Entón, hai que regar e humedecer a terra hasta onde teña as raíces. Por iso vos digo moitas veces que o pepino melón en unha maceta non está ben. Non está ben, depende, a ver, vou a matizar un pouquiño. Non está ben porque, como vos digo, é un tipo de arbusto que bota moita raíz e necesita expandirse, porque senón non medra ben. O primeiro ano valo ter bonito, pero depois vai ir mal, porque non lle chega a ese sitio. Necesita expandir as súas raíces, ten un rizoma tremendo, gordo, como unha cepa, fuerte, a partir do segundo e do terceiro ano, digo. Entón, nunha maceta non está ben sempre cando o teu inverno da túa zona non faga heladas, porque senón é verdad que no inverno, para que non che morra, ou tes que arrancar un cacho, poñelo nunha maceta e poñelo a resguardo, para sacalo outra vez na primavera, pero eu volvería a plantar. Cada ano, insistentemente, cada ano volvería a plantar fora. Pero aínda así, collendo ese cachiño, ese esqueje xa con raíces para proteger e que non te quedes sin el, aínda así, eu o que faría sería deixar a planta nai no seu sitio e intentar que sea capaz a pasar o inverno. É unha planta que no inverno, se fai moito frío, pode quedar sin as follas, eso non significa nada. Podedes ver que as súas ramas quedan secas como mojamas, o sea, quedan secas blancas, que parece que está finiquitada de todo, parece que morreu. Facedeme caso, deixade a estar, que non lle falte a humedad na primavera e no verán, que esa planta rebrota. Que pasa? Que se son invernos con moita helada, pode ser que a planta morra. Non vos lo sei dicir, porque eu aquí non teño heladas, e ao non ter heladas non vos podo asegurar que soporte hasta que temperatura, sabes? Porque ser pertenece á familia das solanáceas, pero é moito máis fuerte que ningunha solanácea que conocemos, o tomate, a berenjena, os pimentos e esas cousas. Que calor teño, vou recoller os risobios. Ai, que justo estaba sudando pola nuca, pescozo sudando. Así. É que me estaba preguntando, mima? Como podalo? Se che estorba a ti, ten coidado onde o podas, porque este sí que bota a fruta nas puntas, na puntiña máis nova, bota as frutas. Entonces, non te pases podando porque queda sin fruta este ano. Ten que volver a sacar flor na parte de atrás, que tamén o pode facer, Pero, por exemplo, se che estorba moito ou ves que é moi denso,
corta dúas, deixa dúas, corta estas dúas, deixa estas dúas, quero dicir, vai deixando, faille como un clareo, e saca unha así e unha non, pero non todos, porque senón queda sin fruta, Vamos allá. En Irixoa están os mellores gandeiros. Non digo que non, o que digo é que non sei donde é Irixoa. Estou segura que, ademais de serem bons gandeiros, tamén hai boas gandeiras, fuertes como todos. Boas tardes, Nusca. Un día tesme que dar un consello para recuperar un laranxeiro que xa ten moitos anos e gustaríame facer un inserto del para non perdelo. Pois é moi especial. Mira, Teresa, porque, sabes que pasa? Este tipo de preguntas a min gústame porque eu me imagino que Teresa, o que lle pasa con ese laranxeiro que é especial, pois se ten moitos anos eu me imagino pois que o plantou seu quen xa non está aquí, non? Entón, por iso se fai como un árbol especial para ela. Ou pasou moitos veráns ali e agora ten o cuidado dela. Bueno, pois, este tipo de preguntas, Teresa, voucho responder agora, pero deberíasme de mandar á radio para poder contestala para máis xente, para todo o mundo, para depois eu poder deixala aquí no canal de YouTube ben explicada, porque me gustaría contestala para máis personas, non? Mira, inxerto non che aconsello, porque ti o que queres é conservar o teu árbol tal cual, o que lle pasara, o que sea que che une a ese árbol que sexa tan especial, eu intentaría non insertalo, porque se o insertas é unha mestura de dous árboles. Tens que ter un porta-inxertos, e para ter un porta-inxertos ten que ser un porta-inxertos bo, fuerte, resistente, importante, non un porta-inxerto cativo que aos 4 ou 5 anos se quede débil e morra, porque senón non che valeu de nada o teu traballo, porque hai porta-inxertos e porta-inxertos. Me refiero á raíz na que vas a insertar ti o teu naranxeiro que tanto cariño lle tes, non? Entón, que che recomendo eu? Facerlle un acodo aéreo. Teño que facer un vídeo, mi mate tantos vídeos para facer, estou de palanquina sin facer nada. Acodo aéreo. Eu ainda non teño vídeo, e deixo che que vais buscar un vídeo de outra persona, mentre non teño o meu. E se non, infórmate de como se fai un acodo aéreo. Pero o acodo aéreo, o que consigues facendo un acodo aéreo do teu naranxeiro é conseguir un clon exacto con raíces do teu propio naranxeiro. Iso é maravilloso, porque vas a ter un clon exacto do teu naranxeiro sin depender de un intruso porta-inxertos. Non sei se me refiero. Para min sería, se eu quixera conservar un árbol por unha razón especial, sabes, como me imagino que será o que che une a ti ese naranxeiro, non faría inxerto. Para min sería máis bonito conservalo tal cual, sin dependencia absoluta de un estranxeiro porta-inxertos. Faille un acodo aéreo. Explico-vos, credes que vos explique o que é un acodo aéreo? A ver, escollo unha libreta, por aquí. Ai, Dios. Non estaba preparada para estas cousas, pero xa teño aquí. Vou-vos explicar o que é un acodo aéreo. Mira, teño aquí esta libreta. Que guai, esta. Cativa, mirade. Vistes que fun á televisión este sábado, empecín a traballar no programa novo que se chama Tarde Piaches, da Televisión de Galicia, falín dunha cousa, parecida o ese día, vale, miro xa agora isto dos aguacates, ti tes un árbol, non? Vou intentar debuxar malamente así, temos un árbol, toca, tocatón, por aquí, fai unha rama por aquí, fai por aquí, outra rama por aquí, outra rama, O árbol aliméntase a través das súas raíces, absorbe da terra
agua, nutrientes, sales minerales, a través das raíces. E polo interior do árbol, por aquí, polo interior, polo que conocemos como madeira, bueno, que nun tomate pasa igual, pero agora estou explicando do acodo aéreo do laranxeiro, pero por aquí, por dentro da madeira, circula todo o que absorbe o árbol do chan e vai ás follas, directo ás follas. Agua, nutrientes, sales minerales e outras mercadorías que colle do chan. Chega aquí ás follas toda esa materia e as follas, pois mediante o sol, absorben o dióxido de carbono, fan a fotosíntesis. E ao facer a fotosíntesis o que fan é transformar toda esta materia que subeu para arriba polo tronco, transforma en outras sustancias, en azúcares e outras sustancias, e devolveo polas ramas outra vez para baixo. Non só para baixo, vai para todo o que necesite o árbol para facer unha acción. Que ten que botar flores, para aí van esas sustancias transformadas. Que hai un corte e ten que cicatrizar, para aí van esas sustancias transformadas. Que alguén fixo un acodo aéreo, para aí van esas sustancias transformadas. Entón, que facemos ao facer un acodo aéreo? Non te imagínate que ten o árbol, ten unha rama aquí, vedes ben a rama, non? Bueno, esa sustancia subeu para arriba polo tronco, pola madeira, polo interior da planta. Sale o peteiro do galo para o lado. E cando baixa pola codia, baixa por aquí. O sea, baixa e distribúyese, o sea, redistribúyese por todo o árbol, salindo das follas, e vai ás ramas máis gordas, e vai polo que é pola tona, todo pola tona daqui do árbol. Baixa para baixo. Isto chamase floema, isto chamase xilema, e isto chamase floema. O que baixa pola codia. A codia é a piel do árbol. Bueno, pois, cando facemos aquí un acodo, o que facemos é cortar a codia do árbol un pouco, un centímetro ou así. E como para arriba xa foi o xilema e está volvendo para baixo o floema por aquí, como nós lle cortamos aquí a piel e quedou sin piel, todo ese floema, o sea, todas esas sustancias que transformaron as follas en alimento, vaixe a quedar anclado aquí. Que pasa? Que nós isto, se o cubrimos con un pouco de terra empapada, facémoslle unha bola. Primeiro facemos o corte, depois facemos a bola. Despois cubrímolo ou con un papel de aluminio ou con un plástico, ou hai que lle pon unha botella ou de plástico. O importante é manter a humedade aquí constantemente, que non quede nunca seco durante ao menos un mes e medio. Mais ou menos, depende da forza que teña o árbol e depende tamén do tipo de árbol que sexa. Entonces, na parte de aquí, onde fixemos o corte, van a empezar a salir unhas raíces, moitas raíces, porque como se cortou o flujo de floema hacia baixo, o que fai é emplear a energía botando raíces, porque hai un corte aí. E se mantemos isto húmedo, as raíces van a facer o seu traballo moi ben. E despois, cando xa teña raíces, nós cortamos a rama por aquí e automáticamente temos un clon exacto do árbol que queremos conservar. Detalle los dedos. Non lle deste só me gusta, 159 personas, solo 100 me gusta, me parece fatal. O sea, eu dándovos aquí unha explicación que podía cobrar a 200 euros un minuto, e non lle dade só me gusta. Estaba lendo aquí unha cousa, Irisoa é na provincia da Coruña. Joder, pois eu tamén son da Coruña. A ver... hai a 20 minutos... pois en Betanzos, pois está. Entón sí que saberei máis ou menos por onde a perder un...
Non sei que estaba lendo por aquí e pareceume superinteresante. Bueno, pregunteicho de podar os aguacates porque chegan moitas ramas ao chan, porque é un árbore moi alta e nunca se lle fixo nada, por clarear un pouco e que non toquen o chan. Mónica, se é un árbore tan grande, é que nin o penso, as ramas que van para o chan quitaríalles todas, sobre todo para evitar xa hongos, e sin esperar nada xa. Pero claro, cando me dixe, non sei o grande que é o árbol, se che mando podalo agora, igual o dañas moito, pero se é un árbol grande, a la muller, dalle sin medo, quítalle as ramas de abaixo, as que ves que van solo para o chan, deixa que cicatrice un mes, polo menos un mes, vai ao interior e empezo a baixar da copa un pouco, se é moi alto e o queres baixar, pero non lle cortes de repente unha rama así. O aguacate ten unha capacidade tremenda, tanto de cicatrización como de enjordar as ramas que deixas baixas para facelas do mismo gordo que o tronco. Pero rapidísimo, o sea, porque medra bastante rápido. Non lle costa traballo ningún volver a ser facer unha rama gordocha, tan gorda como o tronco principal, se lle vas quitando as que van para arriba. Pero vai pouco a pouco, de todos os xeitos. A ver, cicatriza moi ben. Mira unha cousa, cando cortes unha rama, algo que che vou explicar tamén, non vai a ser que o fajas mal e que pois me digas, fixen o que me mandastes e morreu o árbol. Eu digo que o fajas, pero claro, confío en que ti sabes como o tens que facer, pero por si acaso deixa mucho dixir. Mira, pasamos a seguinte página. Dadelle ao me gusta que estou vigilando. Aviso. Vamos a ver, ti tes un tronco e aquí hai unha rama. O tronco vai por aquí e a rama vai por aquí. E sigue por aquí. Pois depois fai o árbol así. Vese bien. Bueno, e a rama que lle queres quitar é esta. Xa ese gerín deixando a sola, para que se vexa ben. E non haber lugar a confusións. Bien. Eu quero lle cortar esta rama. Ollo con acercarte moito aquí. A rama non se corta nunca aí, porque lle estás facendo daño ao tronco principal xa. Unha entrada de hongos que flipas. Entón, se vos fijades, se sondes un pouquiño observadoras, se sondes personas que mirades un pouco antes de realizar o corte, e vos fijades, todas as ramas, sean do gordo que sean, vas hasta donde encana, ca outra rama, por exemplo, esta donde encana, esta encana aquí, bueno, pois aquí, esta donde encana, esta encana aquí, bueno, pois aquí. Quero dicir, todas as ramas, se vas a onde encanan ca outra rama, vaste a fijar que non é que sala dereita daqui, non sale así dereita, ten como se fora un engrosamento, ten como se fora un calcetín baixado, o sea, fai como, vou non exagerar, que non sempre é así, pero porque miredes vos, fai como se fora unha cousa así, e despois fai isto. Exagerino un pouco, pero fai como se fora, pois é un engrosamento aí. Ven a rama por aquí, e isto é como un pouquiño máis grueso, e despois a rama xa vai dereita para arriba. Se vos fijades, sempre é así. Bueno, pois, estes anillos, estes daqui, este engrosamento que ten aquí pegado á rama principal, isto non se debe de tocar. Non se debe de cortar. Non se debe de cortar tan pegado ao árbol que lle esteamos cortando ese engrosamento, ese que parece como un calcetín abaixado. Eso non, porque xusto aí é onde se concentran máis as auxinas, que é un tipo de hormona vegetal que se centra xusto onde hai cousas novas que hai que curar, que hai que sanar ou que hai que engordar. E este é un dos casos onde están aí concentradas as hormonas vegetales para poder axudar a esta rama a ser grande e fuerte. Entón, isto non se corta, córtase xusto onde acaban. Tampouco moito, tampouco aquí,
é que lle deixemos un cotelo moi grande, porque senón isto vai a secar, o árbol non vai a ser capaz de cicatrizar isto ca súa piel, ca codia de fora, e vai a secar, e o que pode pasar é dúas cousas. Unha, que seque e chegue aquí e non pare de secar e siga secando o tronco. E despois apareza aquí un cacho morto, queimado, seco. Iso é unha cousa das que pode pasar. E a outra é que non seque tan rápido porque non é capaz de cicatrizar e que sea unha entrada de hongos que flipas para a entrada toda donde traballa o árbol e donde vai o xilema, o sea, donde está fluindo toda a energía da baixo para arriba. E a entrada de hongos, con isto podeche dañar o árbol todo arriba, non só aquí, sino que pode dañar o árbol todo para arriba. Entón, cando podemos, fijádevos ben sempre nese tipo de engrosamento, é como se fora, xa che dixo, é un pliegue. Mira, é como se fora isto, un pliegue así, que non está a piel como dereita, que, a ver, non en todos os casos é tan visible, pero, bueno, se te fijas, sí. Entón, ese cachiño deixámoslo porque é o que vai a ser capaz máis rapidamente de envolver o corte e pechar, e cicatrizar ben. Así que, a fijarse. Vou tomar manzanilla que estou falando eu sola, pero si que aquí que non fala ninguén. Puedes echar los tallos de los guisantes que tienen un polvo blanco parecido al de los champiñones. Os champiñóns teñen polvo blanco. A que te refieres con que os champiñóns teñen un polvo blanco? Pois non sei. A ver, vamos a ver. Puedes echar los tallos de guisantes que tienen un polvo blanco parecido al de los champiñones al contenedor del compost, igual que los tallos de los tomates después. María, mira, non sei a que te refieres cando me dixo de que os champiñóns teñen un polvo blanco, porque eu non yo aprecio. Pero, se os teus guisantes teñen un polvo blanco, tiñan oidio, tiñan unha enfermedade, teñen un hongo, e ningún tipo de planta que está enferma se debe compostar na túa composteira, porque o que estás facendo é cambiando os micelios ou os hongos, as esporas dos hongos, ou sea, a enfermedade, cámbiala de sitio e non desaparece cando se descompón o compost. Bueno, a ver, a non ser que chegarán unhas temperaturas enormes, altas, que puderan matar os micelios dos hongos. Pero que non vai a ser o caso das nosas composteiras, e menos, non sei, a min pareceme que non. A planta desaparece, iso é verdad, pero os hongos quedan aí. E despois, cando vais botar o compost á túa horta, estás botando a enfermedade á túa horta. Nunca unha planta, nin que sospeches que está enferma, bolsa de basura, tírase con ela, ou quéimala, ou entérrala a unha profundidade respetable, pero non no terreno de cultivo, o sea, non sei, se un día faz unha cova para, non sei para que, pois entérralas. Pero se non queimada, ou tira con elas en bolsas de basura, porque senón cambiámolas de sitio as esporas dos hongos. Gracias pola explicación do acodo aéreo, porque a min pásame o mesmo co naranxeiro que plantou miña avoa. Mónica, poderías mandarme logo a pregunta á radio? Porfi, porque así deixo a contestada para máis xente, porque eu sei que hai moita xente, así como a min parviña, que lle ten aprecio aos árboles por cousas así, porque era de meu abuelo, porque era de meu o que sea. Mira, Susa Rilo está aquí, non escribe nunca, pero sempre está aquí, porque sempre me ve moi. Pois, Susa, gracias por dicirme polo menos que estabas aí. É que teño un riso rebelde. Sí. Mandei á radio consulta sobre aguacates. Perdón, porque é racimo. Racimo é pregunta racimo, o sea que, de paso que fago esta pregunta, se lle vou facer as 7 ou 8, para que cando entre mas conteste todas. Esa é unha maneira, cada un aquí tense que safar como poida. É como, chegan moitas consultas, e ás veces na radio non, bueno, pois teño, non sei, entre 20 minutos, que non é tan pouco, o que pasa que eu líome que as explicacións, pero non é tan pouco tempo. Entre 20 e 30 minutos
é o tempo que estou ali na radio, e claro, acumúlansenos as preguntas, e isto das preguntas racimo estáse poñendo de moda, porque claro, se mandan varias preguntas, ou se lerán de unha, e ao mellor esta semana non lle len a outra. Pero se as manda todas na mesma, pregunta 1, pregunta 2, pregunta 3. Nada, a min váleme ben, que máis vai lendo Iago pouco a pouco e xa está, Moi boas, Nusca, aquí estou, sempre te vexo, isto só, mirín, ai, má madre, Dios mío, cantas preguntas. Nusca, teño unha camelia en unha maceta grande, estaba fermosa, de agora está un pouco chuchurría, está mellor ao sol ou na sombra, hai que regala moito. Mira, a camelia, o que non está ben é na maceta. Está ben unha temporada, pero despois non, porque é un árbol, chega un momento que as súas raíces topan con plástico, ou, bueno, se a maceta de barro, con barro. Iso non lle gusta, empeza a facer que raíces así, e ten que empezar a meter as raíces para dentro e a facer como espirilización, chámase, radicular, espirilización radicular, se lle chama ao fenómeno. Entón, claro, a camelia está ben ao sol, non é necesario, dependendo tamén do tipo de camelia, pero non é necesario que este ao sol pleno, hai camelias que se dan tamén en, home, que lle dé a sol, pero semisombra tamén, pero que non está ben en unha maceta para sempre, porque é un árbol, a non ser que queiras facer un bonsai. Entón, que pasa? Que seguro que ao mellor se ten moito tempo na maceta, xa ten máis raíces que terra, entón está carecendo de nutrientes, non ten de onde absorber tantos nutrientes para manter todas as follas que ten arriba. Entón, necesita sol? Sí, necesita sol, mellor que a sombra, pero que tamén se poden adaptar ben á sombra, e cando son grandes, bueno, podense dar ben en semisombra. E hai que regala moito? A camelia é típica de Galicia. En Galicia chove, o sea, sí, necesita moito riego profundo, non encharcado, pero sí humedad na terra, porque vive nun sitio de agua. Entón, eu o que faría pola túa... Se a queres seguir tendo en maceta, quita aí. Cunha mangueira lávalle ben todas as raíces para soltalas un pouco, que non sei como están. E se está o cepellón moi duro, aí xa hai un problema tocho. Entón, soltalle as raíces, cámbialle de terra, botalle unha terra que teña unha nutrición boa, e se non aportas depois fertilizante á parte, e cambia de maceta para unha maceta moito máis grande. Se a queres ter en maceta, se non, pois eso. Decías antes que la madera del aguacate es buena leña. Nosotros tenemos estufa de leña para calentar la casa. A ver, toda a leña é boa leña. Non hai unha leña que sea mala leña. Cal é a diferencia? A leña, dependendo do tempo que lle leve enjordar, a ver, como fago isto fácil? As árboles senlleiras, non, que lle leva moitos anos crecer, teñen pouca densidade de agua no seu tronco, e o que fan é facer como a madeira máis pechada, como máis dura, o que nós lle chamamos madeira, non cantidad de agua incluída na madeira, non? Entonces, por exemplo, un carballo, ti córtalo e este ano xa casi o podes queimar, e po ano está genial, e dentro de 3 anos, bueno, é a mellor leña, porque ten un poder calorífico increíble, non? Por exemplo, un eucalipto medra moito máis rápido, pero a súa concentración no tronco non é tanto de madeira, se é moita máis agua que o que digamos a materia que nós queremos queimar para que nos dea calor, non? Para que produza calor. E aparte de que ao ter tanta concentración de agua non queima ben se non está seco, o sea, o eucalipto ben seco é unha boa madeira, que ten un poder calorífico interesantísimo, é peor a de pino, por exemplo. O pino medra rápido, ten moita concentración de agua, ten moi pouquiña densidade na madeira, e cando seca non pesa nada. Bueno, pois, como non pesa nada, tampouco non ten poder calorífico ningún. Mételo na chimenea, logo se prende e non deixa calor, non? Despois non queima tamén ben, deixa unha borralla, pois, negra, non ben queimada, non é unha borralla que sirve ben para botar despois na horta, sabes?
Entonces, a do aguacate é peor aínda que a do eucalipto, porque o aguacate é casi todo agua. Eu penso que se podería facer zumo de rama de aguacate con ramas de aguacate. Ten moitísima agua, porque medra moi rápido tamén, o sea, medra moi rápido, ten moita concentración de agua. Con isto non digo que a madeira do aguacate que non vala para queimar, sí que vale, pero ten cuidado que a chimenea non botarlle non este tipo de madeiras que medran demasiado rápido, senón que teñen que estar moi secas. Ao mellor a madeira do aguacate, se cortastes un pau e tiña troncos así gordos, pois igual tens que deixar secar mínimo 3 anos ou 2. Non pasa nada porque podela queimar, se queres. Vaiche queimar mal, o sea, ti vas a ter o lume encendido, botaslle ese tronco de aguacate, a cantidad de agua e de vapor de agua que genera vai a facer que che perda a temperatura a chimenea, que se che poña todo negro, que che colla o hollín todo a chimenea para arriba, que o cristal da chimenea se che poña negro, que se che oxide a porta da chimenea pouco a pouco, porque ese calor fai que desprenda vapor de agua, e o vapor de agua dentro de unha chimenea fai que se oxide, porque non son de aceiro inoxidable, e as aleacións que ten de metal oxídanse. Entón, vai a ter unha duración de vida a túa chimenea moito, moito máis corta que se lle metes leña que estea en condicións de queimar. Con isto non digo que o aguacate, o eucalipto, ou que non sean boas madeiras, pero hai que deixalas secar o tempo que necesiten para estar secas. Non é unha boa madeira, non é un árbol senlleiro, non é como un castaño, un nogal, un carballo. Son árboles que lle levan anos facerse gordos, pero iso tamén vai no poder calorífico que ten, o sea, queimase a unha temperatura, non sei, pero polo menos unhas 10 veces máis que o pino, que o... Entón, pois, sí que vale, pero aínda que secar, E dinos aquí Ignacia, mira, Ignacia que me dera conocela, porque sempre está pendiente de avisarvos. Eu non son, non son nada, non son, para pedir non me gusta nada, gústame máis dar, gústame máis axudar que pedir axuda. Pero é verdad que cando acabe este vídeo podedelo hipeade só unha vez ou dúas, porque así a ver se me espabilo. Esta semana gravo un par de vídeos grandes. Hola, Nusca, hola, Elisa Ramos, que tal? Como vamos? Solo me di hola, Nusca. Vale, gracias, Ignacia. A veces hipear non sale el mismo momento. Hai que esperar o día siguiente ou cando suba o vídeo, é verdad. Exacto, la madera de pino va moi bien para encender, pero es demasiado blanda. Unos trocitos para encender e logo leña de verdad. Sabes por que vale para encender, Lador? Porque é unha madeira que ten resina. Se é unha concentración de resina ou é un tallo do pino que se colles exclusivamente porque teña resina, é un tipo de parte do pino que prende como se fora unha mecha. O sea, porque a resina é como aceitosa, non? Entón, tan pronto como colle calor esa resina, aguanta moi ben da llama, porque é aceitosa, como os aceites cando empezan a prender, aguantan moito do calor. É por eso, pero despois hai que mezclar outras cousas. Eu, por exemplo, no inverno, cando durante o día vou queimando leña que teño cativa, pois de outros árboles que non son tan bons. Pero cando me vou para a cama e quero que ao día seguinte ainda se aguante o caloriño, meto-lle un tronco bo de un árbol bo, ou de carballo, ou de eucalipto, pero que sea seco, do que teño aí como ouro en pano, que xa ten ao mellor 3 anos ou así cortado. Entón, iso que consigue? Queimase super pouquiño a pouco, lento. Ten un poder calorífico increíble, o sea, colle unha temperatura tremenda, colle tanta temperatura e vai ardendo tan lentamente e sin presencia de vapor de agua nin nada, vai moi ben, o sea, cociñase casi ao rojo vivo. Eu, non sei, pero penso que pode chegar aos 600 grados, ao mellor, ou máis. E ao día seguinte, se non lle anda ninguén aí,
o tronco está, así como o pousín, está idéntico, pero só é ceniza gris clariña, casi é blanca, de queimouse a tan alta temperatura que esa ceniza é casi blanca e ten a forma do tronco. Ninguén lle tocou e está casi intacto de tan ben que se queimou. E o cristal do fogón está tan transparente como teño ahora aquí a pantalla esta, o sea, transparente. Cando, se vos pon moi negro o cristal do fogón, sempre é porque a leña que botades está húmeda, o sea, é un indicador, bueno, ou que queimades porquería, quero dicir, botades leña que teña barnices, que teña pinturas, ou queimades cartóns que non podedes queimar, e todas esas partículas de metales e de cousas que ten e o vapor de agua fai que se queime a chimenea, e que nos dure menos, é que se nos ensucie o tiro. Sacarona, estamos a pre... Sí! Ganamos me gusta, que guai! 151 me gusta, 145. Que guai, ganamos me gusta, que bueno. Que sepas que os meus arboliños de peramelón están preciosos, e este é Susarrilo. E teñen moitísima flor este ano, espero probalos. Eu espero tamén que os probes, e tamén te direi unha cousa. Se tiña que estar quentando o sol, tiña que facer unha temperatura de diablos semanas enteiras seguidas, e non está facendo. E esta fruta, para que estea dulce, recórdovolo porque chegaron aos meus oídos de xente que a comprou e que dixo que eu son unha mentireira porque dixo que a fruta é moi rica e resulta que a esa persona non lle gustou. Para empezar, eu teño un paladar que é meu. O voso é voso, iso para empezar. Eu sempre son moi clara dicindo que se o peramelón, a fruta de peramelón, ou pepino melón, ou pepino dulce, que se chama así, se esa fruta non madura con presencia suficiente de horas de sol continuas, vaiche a saber a pepino, porque madurou sin sol e non fijou ben os azúcares, o sea, que vai a saber máis a pepino que a melón. Igualmente vai a ter un montón de ajo, e a min encántame ese sabor, pero porque xa me gustan os pepinos, podo comer os pepinos así a mordiscadas, e os paraguayos verdes, e as claudias das que che fan así, que che fan moita grima, así me gustan a min. Entonces, parto de aí, que a mí xa me gusta ese sabor, pero se queres que o pepino melón sea dulce e sepa a melón, ten que estar moi maduriño e ten que estar amarillento, casi como unha yema de ovo, e ten que ter esas rayas violetas tan características que o cruzan de arriba a baixo. É madurado con horas de sol. E así é dulce, vale? O sea, vou non recalcar para que para finales de verano me veñades dicir probina e non me gustou nada. Non é unha fruta dulce, pero sabedes que a mí non me gusta a fruta dulce, que a como verde, como a crollo. Este directo encántalle a rellenada. Dixo mamá ahora, tamén aprendendo de leña, Nusca sabe de todo. Quen é rellenada? É a mamá, é a túa mamá, o sea, María Carliña, quen é rellenada? Este directo encántalle a rellenada. Eu penso que o traductor que che corrixeu esa palabra que non querías dicir eso. Dixo mamá agora, tamén aprendendo de leña, Nusca sabe de todo. Non vayas a pensar que é a que sepa de todo, porque a mí non me vale con saber por que ás veces, vamos a ver, por que ás veces o cristal do meu fogón se pon negro como un tixón e boto depois media hora a limpalo e outras veces está limpo como un coral. Entón, pois, estudio o problema para saber cal é a situación e así controlo eu cando meter leña máis verde, menos verde, e ir contrampeando a que teño, sabes? Porque eu non teño tuxeiras para ir a coller árboles. Non teño que comprar a leña. Pico a eu, pero teño a que comprar. Entón, estudiar, me gusta estudiar. Compartes os teus saberes e o teu tempo con nós, iso é moito... Gracias, María. Leña de toxo é boísima, Ignacia, estou totalmente de acordo, sobre todo as raíces, todo, o toxo e a xesta son como a ferro, o sea, se tendes
tosos deses que son grandes que hai que ir ca motoserra porque non chos leva ningunha máquina tan alegremente, poste a cortalo e no medio parece que ten ferro interno. O sea, se está seco, iso é, bueno, é das madeiras máis duras que vin na miña vida. O sea, totalmente de acordo. Entón, as esta teñen un poder calorífico tremendo. Sí, e tamén o buxo, é verdad, tamén. Algún truco para limpiar el cristal? Claro que teño truco. Eu uso a ceniza para limpar o cristal. Sempre, de feito, teño un vídeo solo para enseñarvos como se limpa o cristal, en directo, usando solo agua. Porque teño o que teño cristal, o sea, eu sempre o limpo con agua. Dame moita pena que a xente siga comprando eses produtos que nos meten polos ollos. Buenísimo, el mejor limpiador para tu cristal, e son químicos, porque iso caiche na piel e cómeche, tes que usar guantes, ven con un símbolo de que é corrosivo, se che salta un ollo, podes flipar, o sea, que é tan fácil limpalo ca ceniza con agua solo, tan fácil, tan rápido, tan inmediato, tan indoloro, tan incoloro, tan intóxico, que debería de estar prohibido vender eses produtos e enseñarlle á xente desde a televisión, bueno, xa vos enseño eu, pero enseñarlle á xente como limpar con ceniza. Na miña casa usouse a ceniza toda a vida para limpar as tarteiras, para limpar as sarténs, para limpar a cociña de ferro, usouse para todo. E agora parece que nos olvidamos desas cousas e só podemos comprar produtos. Xa se está despedindo a xente. Ai, sí, porque xa pasou unha hora. Eu hoxe botei un pepino melón á ensalada porque estaba verde e pasou por pepino. Pois claro, porque os sacastes. O sea, Nusca, xa sei que son pesada, pero está a acabar o directo e non viches a pregunta do pulgón. Non vin a pregunta do pulgón e vin agora esta pregunta. De que era, Isabel, a pregunta do pulgón? Vamos a ver. Un bico grandísimo. A ver, Isabel. A ver se vexo a pregunta de Isabel do pulgón, home. Non a vi. A ver, Porfi, lea a miña pregunta do pulgón. Joder, Isabel, se a puseras repetida, xa che lía 2 veces. Porque agora ter que estar a buscala a saber onde quedou a tomar por saco. Mira, mándame á radio que se eu intentarei. Mi má, podes echar tallos de guisantes a saber onde quedou a pregunta do pulgón. Pois non sei que me preguntabas do pulgón. Mándame á radio, porfa, de todos os xeitos. Mira, teño un vídeo aquí no meu canal que é contra o pulgón xabón. O sea, ti se pos na lupa buscadora de YouTube Nusca, ti primeiro pon sempre Nusca pulgón ou Nusca xabón ou Nusca pulgón, e xa o ves, e xa o encontras, e xa o miras, e espero que resolvas a túa dúda do pulgón no vídeo ese que teño feito para ti exclusivamente no meu canal de YouTube. Xa a fixen 3 veces, claro, e que queres? Eu é a terceira vez que leo o teu comentario sin pregunta. Gracias, Nusca, por compartir con nós a túa sabiduría, te quero muchísimo, espero poder conocerte. Susa! Lunes vou estar en Dumbría, creo. Vou estar esta semana en Rodeiro, non sei de onde eres, pero vouche dicir así de memoria os sitios. O que pasa que eu penso que xa están as plazas das charlas todas collidas. Vou estar en Dumbría, que creo que xa está todo collido, en Rodeiro, que penso que tamén xa está pechada. Vou a ter outra charla en Ames, no Milladoiro, e vou a ter outra charla en Pedriñas, de Mos. Non sei se está cerca de algún deses, se podes mirar se tal ou así. Na radio tarda moito en ler. Xa, Monse, pero é que é unha maneira, para min é unha canle importante que, aínda que xa tarden en ler ou aínda que che responde eu aquí, vai a quedar para sempre no meu canal, porque eu gravo o programa, despois collo o programa
edito e poño aquí no meu canal. Entón, ti cando queres mirar consultas así, non unha consulta en concreto, que para iso teño vídeos, e que non sei como poñérvolos a máis fácil. Teño vídeos concretos, non de todo, porque non teño tanto tempo en YouTube, que dicir, eu son nova aquí en YouTube, pero poñerei co tempo máis vídeos. E cando non é concreto, son como preguntas, e che interese escoitar un vídeo no que simplemente son preguntas e respostas, sempre van a ser curiosas. E así eu deixoas para sempre no canal. O sea, eu xa sei que tardamos, pero porque son moitos preguntando, é unha cousa que agradezo. Ti imagínate que non tardaran en preguntar, o sea, estaría temblando, porque esa semana ao millón non sabería se me chegarían preguntas para cubrir media hora de programa, e entón, pois, largaríame para a calle, porque se non hai preguntas, que fai Nusca na radio? Sabes o que che digo? Entón, para min é necesario ter preguntas acumuladas na radio, porque senón, claro, chega o día da radio e, mira, non sabemos se van a haber preguntas hoxe, así que hoxe non entras. Entón, pois é iso. A Monse tamén me quere, que guai. Tanto amor hoxe. Hasta a semana que ven, desde Vigo, veña. Pois hasta a semana que ven. Mándevos un biquiño, miña querida xentiña, e vémonos, pois nada, por aquí nas redes, as sabedes. Pa semana contovos o que me pasou. Tuve estropeada, o sea, tuve un percance e non estuve facendo nin nada na horta, nin nada en ningún lado, nin vídeos. Pero pa semana contovos. Cando estea xa curado de todo, te a mellor. Veña, un biquiño, miña querida xentiña.